É unha imaxe habitual nesta zona de Saiar, en Caldas. Moitos optan por deixar aquí estacionados os seus coches para compartir vehículo con compañeros de traballo ou de estudos. A súa proximidade ao acceso da autoestrada fai que na práctica a zona sirva de estacionamento disuasorio. Agora a Xunta anuncia a expropiación desta parcela para a construción dun aparcadoiro que permita aos condutores deixar os seus coches nun espazo axeitado. É un sitio onde se deixan os coches para logo ir para principalmente ou para Santiago de Compostela ou para Vigo. Ademais, o Goberno galego contempla a construción doutros 2 aparcadoiros deste tipo nos concellos de Vilagarcía e de Ribadomia. No concello de Vilagarcía será xusto na rotonda que entronca e dá acceso para o que é a avenida de Cornazo, e logo no concello de Ribadomia será na zona da rotonda de Barrantes. En total, estas 3 bolsas de estacionamento suman máis de 200 prazas, contando as destinadas a persoas con mobilidade reducida, tamén puntos de recarga de coches eléctricos. Concretamente, en Vilagarcía vanse a crear 59 prazas, e habrá 2 puntos de recarga para vehículos eléctricos. No caso de Ribadomia serán 77 prazas, e levará tamén 3 puntos de recarga para vehículos eléctricos, donde estamos agora, aquí en Saiar, serán 72 prazas con 3 puntos tamén de carga para vehículos eléctricos. Hoxe saiu a información pública o proxecto destes 3 aparcadoiros que, segundo calculo o delegado da Xunta, estarán rematados o ano que ven. O orzamento total é de 1,7 millóns, e a previsión, vendo como son os prazos administrativos, pois conlevará que para o ano se execute a totalidade do proxecto. O obxectivo final, que ademais dos que xa poñen en práctica o uso de vehículos compartidos, a creación destes espazos sirva tamén para que máis persoas se animen a deixar o seu coche aquí e compartan gastos entre varios usuarios.